Josefa Vázquez é unha vilanovesa de 60 anos que leva toda a vida arrastrando problemas de saúde. Hai uns meses caeu e tivo que ser atendida no servizo de urxencias do Hospital do Salnés. Mais aló da lesión que sufriu, detectáronlle posibles problemas internos e recomendáronlle ser vista por un especialista. Ao mirarme no TAE e tal, vírome que tiño o estómago moi mal, e o fígado moi mal, que a ver se me chegaba po tempo que duraba. E dixenlle, pero se eu fixe unha prova este ano, pero eu non sei o resultado. E di, é que o coronavirus traballamos uns cuantos, os outros non dan resultado ni nada. Dende hai meses convive con intensas dores abdominais as que se suman problemas nun pé, pero non consigue que atendan os especialistas. Ahora a miña mesma situación é que nadie fai caso de min. A ver, eu non aguanto co dolor. Non podo, non sei o que teño. Non me dan nada, ni me dan. Dixo que me chamaran por teléfono por un ginecólogo, por médico e tal. A mí non me chaman para nada. Asegura que a xubilación da súa médica de cabeceira deixouna nun limbo. Ademais, pola situación derivada da COVID-19, só conseguiu ser atendida en ocasións vía telefónica. Berrinca non é a miña doutora, que a miña doutora jubilouse. Non sei que doutora é. Hoxe, ayer fui á farmacia. Chamaron eles a un número de teléfono. Aquí está. Eu tomo morfina. O dolor a veces é insoportable. Chamaron eles o número de teléfono. O número de teléfono non lle collía. Levo chamada eu toda a mañán. Da línea e colgan. Tampouco me collen. Como fajo? Eu non me queda morfina. Eu subo polas paredes co dolor. Esta situación obriga a recorrer ao servizo de urxencias do Hospital do Salnés cando se ve desbordada pola dor. Ali, asegura, os propios profesionais recoméndanlle que poña reclamacións. Eu despois collín e fui a Villa García e foi cando lle dixen, tuve que ir á tarde a Villa García porque non me encontraba ben e dixo, tens que poñer queixas, tendes todos que poñer queixas, senón non vale. Pero quen poñemos queixas? 4 personas, o resto nada, o resto non importa. A desesperación levouna a facer público o seu caso á espera de que algunha das súas protestas teña resultado e poida recibir finalmente a atención que precisa.